O BNG sonense informou das alegacións presentadas pola formación ao Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, actualmente en fase de exposición pública, que permitirá no futuro a construción do Colexio de Portosín. A primeira delas fai referencia a unha irregularidade cometida, segundo eles, ao inicio do proceso, xa que debería ser o Pleno da Corporación Municipal e non a Xunta de Goberno Local, o órgano encargado de aprobar o inicio do expediente de aprobación do PEI. Nos consideramos por este motivo que o acordo é nulo de pleno direito, non é o organismo quen debe resolver este acordo de aprobación do PEI. Non? Os nacionalistas non entenden tampouco o cambio de parecer do equipo de goberno, que decidiu mudar hai un ano o uso dotacional dun terreo público situado na zona de Traba, que xa estaba contemplado no Pexón como equipamento educativo. Cambiar un uso dotacional educativo por un uso dotacional deportivo, coa disculpa, ao meu entender, de que este terreo ibas a facer aí unha ampliación de instalacións deportivas moi importante. A data de hoxe vemos que non é así, que non hai ningún proxecto en riba da mesa sobre este terreo, e consideramos que esa foi unha disculpa para dar paso a outro tipo de informe sobre un novo terreo que aparece en xogo, que é o terreo de movimentos, non? Entre outras cuestións, o BNG tampouco concorda coa alternativa presentada polo goberno local para ubicar o futuro colexio na zona de movimentos, que obrigaría a abrir un expediente de expropiación que afectaría a uns 15 propietarios. Non se queremos presentar máis alternativas, pois unha está frente a movimentos, que é un terreo da mesma extensión, 2 hectáreas máis ou menos, e só son 3 parcelas, expropiaríase ya moita menos xente, como mal menor, aínda que consideramos que a mellor ubicación para o colexio é reverter o uso dotacional anterior que tiña Trapa e facer ali o colexio como así o demandan os veciños de Portosín nesas recolleita de firmas que levaron a cabo, donde acadaron máis de 200 firmas.